Era moi bonita a balsa, lle chamaban. Era moi bonita, no verano. Hombre, no inverno había enchentes, e a veces non se podía pasar. Pero era moi bonita a balsa. Moi fría, pero moi bonita. Moi bonita. Isto hai 32 anos. 32 anos que está o pantano feito. Recordo que notificaron yo a xente e a ir a cobrar. Aquí no pantano este, por medio do río do Mero, facía unha isla. E máis adiante pasaba o río o Barcés. Había unha tienda, había dúas tiendas de comestibles, tabernas. Eran algo de todo, esas tabernas antiguas. Isto único eu aquí foi a perjudicar os veciños. Estánse lucrando xente que a nós non nos beneficia nada, porque estáse deteriorando a carretera completamente, que precisamente das vendes de aquí unhas pedras porque se está indo, erosionada polo pantano, e nadie quere facerse cargo. Perjudicou. Quen se favoreceu aquí solamente foi Augas. E ora a Augas lle faz unha reclamación e tela que un vez de facer en Augas da Coruña, antes mandaban de Asturias, agora se te mandan a Madrid. Que recorde enfrentamentos non. A xente triste estaba, lógicamente. Deron o que lles dou a gana. Incluso abriron cerraron o pantano e tiñan un fulano os coches na costa, nada paña na costa. Hubo un momento en que ainda estaban vivindo nas casas e invadiron o xa que a 100. Cuadras e todo, hubo que sacar todo, pero dun día para outro, porque empezou a encher, e aí se encheu todo, con cuadras, con fosas ascéticas, todo así, todo. Sí, así como yo digo. Avisaron, pero había xente que non lles diron o margen suficiente. Fixeron o que quixeron. O único que pagaron un pouquiño foi as casas, porque dacaba deron che para fazer outra. O que pagaban? Nada. Pagaban nada. O arreglo da carretera é ese, porque é peligro, non é dicir xa non pedimos lucro ni pedimos nada, pero claro, non se quere fazer responsable. Entonces está así a cousa, a carretera está erosionada por abaixo, carcomida, e así pasando un autobús de kilos por aí e todo eso. E despois o alcantarillado, porque é unha zona que os vertidos para onde van, porque por moito cuidado que se teña para onde van os vertidos. Entonces é unha zona que eu penso co alcantarillado que tiñan que mirar de traelo, pero xa.